Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Ramón García Argibay, de Alba Nogueira e de Xan María Castro. Na primeira parte do programa a Algarada que vimos hoxe no Parlamento de Galicia. Na segunda parte imos comezar falando do PSDG e do PSOE, do difícil momento que atravesan. Os socialistas galegos celebran este venres un comité nacional no que teñen que votar se optan polas primarias para elixir o novo secretario xeral. Ese é o formato que defende Pachi Vázquez, o formato que tamén que se aprobou na anterior reunión do Comité Nacional. Estaba Pachi Vázquez en negociacións con Rubalcaba, porque esas primarias non teñen encaixe nos estatutos do PSOE, pero as negociacións pois, están rotas. Hai moita confusión no partido, non se sabe aínda, falta pouco máis dun mes, esa consulta está fixada para o 1 de xuño, non se sabe aínda como vai ser, e hai mesmo sectores críticos que empezan a pensar na posibilidade de presentar unha moción de censura contra o aínda secretario xeral do PSDG nesa reunión prevista pro venres ás 7 da tarde. Bueno, pregunto-vos que impresión vos causa todo este lío. Falamos máis de como vai ser a elección que do proxecto, non? Do que mellor teñen que falar os socialistas galegos para recuperar posicións, non? Logo dos últimos batacazos electorais. A ver, como vedes todo o que estamos a coñecer? Ramón, por exemplo. Bueno, eu creo que dixeche unha cosa moi importante, o aínda secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, non? Eu creo que Pachi debía haber presentado a dimisión no seu momento. Creo que ademais se teñen que poñer a traballar non só en Galicia, sino en España, a reconstruir esa oposición que debe ser contundente, que debe ser operativa, e o que non poden estar todo o día, pois incluso donde fallan as estruturas máis básicas dun partido político, que non se poñen de acordo que se os estatutos, que senón outro dicía que non se pode agochar un detrás dos estatutos. Bueno, eu creo que iso é o máis importante que ten un partido e hai que cumplilos, por lo tanto, se hai unha parte do Partido Socialista que quere primarias, pois terán que facer primarias, en calquer caso. Eu creo que o máis importante que podíamos esperar do Partido Socialista é que tivera un proxecto bo, porque tampouco é unha cuestión excesivamente negativa que haxa unha loita de poder, eso non é excesivamente negativo, sempre cando se xa corta e teñen os prazos concretos. Eso empeza a ser negativo cando se durme no tempo e, por lo tanto, non hai unha solución en vías. Dito isto, eu creo que o Partido Socialista debe poñer remedio rapidamente a esa situación, primarias ou non, pero debe elixir un núcleo que leve as riendas da oposición no Parlamento de Galicia, e iso é o fiel reflexo do que está pasando tamén a nivel España, por lo tanto, tampouco tennos que sorprender demasiado. Eu creo que en Galicia fai falta unha oposición fuerte, que presente proxectos e que lle faga un control exhaustivo ao goberno, e hasta agora eso non está a acontecer, e o peor todo é que non hai unha visión de futuro en canto a poñerlle coto no tempo para que se solucionen todos estes problemas internos. A ver, Alba e Xa María. A ver, Alba, sí. A min a sensación que teño, en cambio, é que digamos que isto é unha xogada maestra de Pachi Vázquez. Para perpetuarse no cargo. Sí, eu creo que no fondo era como unha especie de casi de cadáver e que isto lle insuflou oxígeno e unha nova vida, é dicir, no sentido de que realmente o foco neste momento está en Pachi Vázquez, é dicir, casi como isto e as fotos de Feijóo con Dorado, non? Non, sí, que neste momento, quer dicir, que así como hai un par de semanas parecía que a candidatura de Besteiro pues, podía desplazalo, no fondo Pachi Vázquez con esta xogada eu creo que consigue que el ser o abandeirado frente ao PSOE de Madrid, e iso permite que un elemento que había hasta ahora, e que era que el estaba identificado un pouco co status quo, é dicir, co PSOE estatal e con Zapatero, con Rubalcaba, é dicir, con esa lousa que tiña aí pendente. No fondo, este é un desmarque, eu creo que intelixente, e tamén é el a persoa, digamos, que está no centro de todo este lío. Entonces, eu creo que para el, a mí me dá a sensación de que é unha xogada intelixente, aparte de que eu creo que sí que é razonable defender o que está facendo, é dicir, que o outro a mí me parece, entre comillas, a por usar unha palabra así, unha burocratada. Iso é a historia de meter na mesma lista os delegados, un pouco farragoso sí que era, sí, non? Bueno, está claro que é unha cuestión totalmente sesgada para facer que haxa unha certa correlación entre a quen escolles de delegado e a quen escolles de candidato a secretario xeral, e que non haxa desmarques, que non haxa cuestións cruzadas, non, no voto. Entón, bueno, eu, desde o punto de vista del, eu creo que é un movimento intelixente e que fai que os outros estén un pouco a remolque del. El di que xa ten a decisión tomada de se vai presentar ou non, pero que aínda non é momento de facela pública. Me pregunto cando será o momento,
como que estamos todos agardando, non, expectantes, e hai moitas teorías, non? Bueno, a mí me parece que en Pachi Vázquez e no núcleo actual de dirección do PSDG-PSOE hai unha falta de ideas sobre como ten que actuar o partido e isto se supli con unha manobra, non? Eu por eso non lle daría o calificativo de intelixente a xogada de Pachi Vázquez, eu máis ben o chamaría listo, porque podería favorecer en todo caso, no caso de que se queira presentar, pois utilizar un algo de decir, pois mira que valiente son, que me confronto con Rubalcaba, claro, en un momento de debilidade do propio Rubalcaba, pero que a mí me parece ademais que nin siquiera penso que sexa necesario chegar a este extremo para o das primarias. Eu me parece que se o dixen algunha vez, se non o digo agora, eu son partidario das primarias para a elección de candidato. Teño máis dúbidas en canto á Secretaría Xeral, pero parece ser que no PSDG-PSOE a maioría está a favor de que haxa primarias para o secretario xeral. E é verdad que isto choca cos estatutos do PSOE. Eu creo que hai unha fórmula, se se fai esa consulta non vinculante que di o PSOE en Madrid, pero logo hai un compromiso aquí interno, un xuramentarse de decir aquí vamos a facer eso como se foran primarias e despois eso é o que vai a misa no Congreso do PSDG, eu creo que sería a fórmula que terían para solucionar isto. Bueno, que tome nota que xa lles dá a solución xa María Castro. E esa sí que sería unha forma intelixente ao meu xuicio. Pero con isto, eu creo que non é intelixente porque o que van a propiciar é unha confrontación que non sei quen pode perder máis, pero eu creo que perden as dúas partes, o Partido Socialista de Galicia e o PSOE tamén a nivel estatal. Creo que hai estupor no PSOE a nivel estatal, non? Por esta reacción de Pachi Vázquez, non? Bueno, estupor tampouco ten que haber moito, porque despois do que pasou en Cataluña tampouco creo que se sorprendan demasiado. Bueno, pero Cataluña, non? Que, como sempre, isto non o viran antes, non? Por parte de Galicia, digo, da Federación Galega, non? Xa, pero ven a ser unha cuestión non exactamente igual, pero bueno, van por aí os tiros. O que está claro que non se pode perpetuar unha inestabilidade dun partido político sine die, e o partido político que ten que facer dentro da democracia interna, evidentemente, que sí ten que haber, e que eu estou a favor desa situación, pero que ten que haber unhos órganos que representen e que poñan ideas e que poñan en valor un partido. E agora mesmo o Partido Socialista o que está facendo de todo menos poñer en valor un partido. Por lo tanto, eso é negativo non só para o Partido Socialista en sí, que o é, sino para o resto de Galicia, porque ahora mesmo os cidadáns que están na rúa están totalmente confundidos. Pensa que hai unha liorta, eu non creo que sean así inteligente ni moito menos, eu creo que é un erro descomunal por a súa parte e por parte do órgano en sí do Partido Socialista, tanto a nivel estatal como a nivel de Galicia. Pero bueno, é algo que estamos xa acostumbrados, por outra parte. Por lo tanto, non deixa de sorprendernos unha vez máis. Eu creo que unha vez por todas o que teñen que poñerse de acordo é se hai primarias, pois adiante con elas, se non hai primarias, pois tamén. Pero deixar de estar nesta situación de inestabilidade e de interinidade. Hai que ter un órgano fuerte, competente e que poña en valor, en este caso, o Partido Socialista, que é o segundo partido a nivel nacional e en Galicia tamén, claro. E hai xente que está esperando a ver como é o formato para decir se se presenta ou non, que tamén hai, por exemplo, o exministro Francisco Camaño, non? Apuntou algo así. A ver, Alba, non sei que... No, simplemente que, eu non digo con isto que isto revitalice o PSOE como un partido de esquerdas con ideas e tal, pero digo que desde o punto de vista de Pachi Vázquez sí que fai que no fondo el este liderando o debate e que todos os demais teñan moi difícil desmarcarse del. Porque aínda aqueles que puderan non convierlle esa fórmula de elección, que van a decir que están en contra de que cada militante teña un voto e escolla o candidato. De feito, están dicindo un pouco iso, non? Besteiro decía, un voto militante. Claro, entonces... Si cadra que non o ve así, pero a mí me parece que hai unha falta de transparencia, non? Porque eu penso que cando hai algo un futuro congreso e que pode haber varias opcións, supoño que haberá varias opcións a Secretaría Xeral, porque xa se dixo así, que o que debería quedar claro eran as reglas do xogo, e polo menos de momento non están quedando pois nada claras, non? E con iso que di Pachi Vázquez de xa o direi no seu momento, e cando é ese momento, cando diga el, a mí me parece que
que eso non é de recibo. Bueno, pois non está clara tampouco a situación de Pescanova, que é outro asunto polo que eu quero preguntarvos. Está a espera multinacional de que o xulgado do mercantil número 1 de Pontevedra se pronuncie sobre esa solicitude de concurso de acredores. Está o Consello de Administración moi dividido. O presidente Manuel Fernández de Sousa dende esta semana en funcións, porque xa esgotou o seu mandato. Unha situación moi complicada, unha débeda que se estima pode estar nos 3.100 millóns de euros. Non sei que pensades sobre este asunto, que realmente é moi preocupante, non? Pola importancia que ten esa firma para a nosa economía, non? E a marca Galicia, non? A ver, Alba. Hombre, a verdade é que é realmente preocupante porque, bueno, aparte de ter, pois, segundo teño entendido, creo que 1.200 traballadores, efectivamente, Pescanova é a nosa bandeira no mundo, tanto a flota de barcos como as plantas que ten por todas partes, porque en Latinoamérica ten un montón delas, en África tamén. Fai que realmente o noso nome desde hai moitos anos estuvera no mundo moitas veces cos mariñeiros galegos que tantas veces atopamos volvendo deses sitios de Namibia, de moitos outros lados, de estar ali traballando para Pescanova. Entón, eu creo que sí. E aí, unha vez máis, as amistades peligrosas de Feijóo, pois a verdade que son un problema. Feijóo e o Partido Popular amparou a xestión personalista de Fernández de Sousa ao frente de Pescanova, deulle axudas cuantiosas sin vixiar a que se dedicaban, e fundamentalmente foron a moitas operacións especulativas. As fábricas de Pescanova dan cartos. Neste momento, é dicir, producir, pescar e envasar e tal os langostinos ou o surimi, etc., está dando cartos. O problema é que Fernández de Sousa comprou un montón de terrenos por todo o mundo, montou casi unha fábrica cada poucos meses por todo o mundo, e non só iso. A fábrica, digamos, a instalación de acuicultura de Portugal, que foi a perrencha que tuvo el contra o bipartito, que a montaba en Touriñán, e como non se montaba en Touriñán, dixo, pois a monto en Portugal, é un cúmulo de perdas. Entonces, foron toda unha serie de investimentos irresponsables, avalados tanto polos xestores das caixas como pola propia Xunta en forma de cuantiosas axudas do IGAPE sucesivamente, é dicir, xa se inxetaron cartos no tempo de Fraga en Pescanova e nunca se mirou como se estaba facendo esa xestión, unha xestión personalista, e de feito estes días que leva desaparecido o presidente un par de semanas, polo que din as revistas especializadas, pois bueno, parece que incluso ninguén coñece ben o entramado das empresas como para seguir adiante. É dicir, que a situación é moi preocupante e moi problemática, e para a comarca de Vigo, pero tamén, digamos, para o resto da presencia que ten no mundo, é gravísimo. A ver, Xan e Ramón, de Queira. Xan. Sí, a gran contradición que está vivindo agora Pescanova é que no período que hai entre o 2004 e o 2011 o incremento da facturación foi dun 80%. Incluso na etapa do trienio da crisis, pois se incrementou un 25%, cando en moitas empresas pois se limitaba a produción, e en cambio se chega a esta situación. Que é o que pasa? Pois que, claro, se embarcaron unha serie de aventuras e, ademais, fallando os mecanismos reguladores e fallando pois o papel tamén que xogaban as entidades financeiras con respecto a Pescanova. Unido a isto tamén hai a desaparición de algúns grupos de accionistas que fan que o núcleo central que existe agora, tanto que pode estar en torno a Fernández de Sousa como outro lado, pois é unha parte moi pequena con respecto ao total de accionistas que ten moitas dificultades para xogar un papel nuclear, e ainda por riba ese papel nuclear que xogaron, pois o xogaron incorrectamente, pois así nos vemos en esta situación, non? Entón, bueno, pois eu creo que haberá que ver de forma sensata o de buscar unha salida, porque de todas formas pois é unha empresa moi importante polo emprego, pola facturación que aínda ten, e a ver que salidas se dan, non? Hai algunhas ideas sobre o tema, pero que hai que afinar moito para procurar darlle unha salida.
A ver, Ramón. Bueno, o de Pescanova, aparte do que se dixo aquí, non? Que é a primeira empresa, todo eso que sabemos, non? Nadie vai descubrir o que é Pescanova agora mesmo, o que estamos descubrindo é o entremado que ten Pescanova. E utilizarlo tamén para atacar ao presidente da Xunta, pois tamén me parece que é algo increíble cando hai 40 bancos, por exemplo, que están implicados, entre comillas, no procedimento este que está aberto agora, a hora de saber se vai ir a un concurso de acreedores ou non, donde pode haber unhas quitas que se está falando xa do 80%, ou incluso máis. Por lo tanto, home, non creo que o presidente da Xunta teña culpa ninguna. Sobre todo, sabendo que Fernández de Sousa, por exemplo, leva desde o ano 1985 como presidente da empresa e que cada 5 anos renovaba o seu mandato e que, por lo tanto, pasaron diversas administracións, tanto locais como autonómicas como nacionais. Por lo tanto, creo que políticamente non hai moitas cuestións que decirlle aí, independentemente que xa Feijóo fora outro presidente de outro color ou outra cuestión distinto, que xa o subo e tamén terán ou terían esa parte de responsabilidade e eu creo que la teñen neste caso. O problema de Pescanova é un problema moi serio, en tanto en cuanto sabemos perfectamente o que está a acontecer ahora, que, unha vez máis, e xa van moitas, volveu a fallar o regulador. Aquí había unha serie de auditorías que se facían e dicía que todo era maravilloso e moi bonito, e resulta que de 1.500 millóns de euros se pasa a 3.000 e pico millóns de euros. Por lo tanto, é infumable que nadie soubera eso, ou, por lo tanto, que non se puxera á vista esas situacións. Eso, a verdade, que é difícil de entender, e a calquer persoa da calle, como eu, por exemplo, nos costa moitísimo entender como xente que cobra moitísimo sueldo, moito sueldo, que cobran duramente, que as auditorías son moi costosas, poden ter un desfase de máis do 100%. E iso nos costa moitísimo entenderos. Por tanto, aquí o que hai que facer é investigar efectivamente o que pasou e o que aconteceu. O que sí que sona moi duro é decir que, o que está dicindo agora, de que o presidente de Pescanova vendeu esas accións, ou máis da mitad das accións que tiña xustiño antes. Por tanto, tamén pode haber aí, insisto, pode haber, non digo que o haxa, pode haber pois un tráfico de información, de influencias ou de información privilexiada. Esas cosas hai que ir directamente ao núcleo, pero tamén hai que ser prudente nunha cuestión. Agora mesmo non podemos permitirnos o luxo, tal e como está a situación económica en España e, por suposto, en Galicia, de prescindir dunha empresa como Pescanova. Unha empresa que está en todos os continentes do mundo, que ten moitísimas filiales e que hai moitísimas familias vivindo desta fábrica. Por lo tanto, o creo que hai que facer aquí é aplicar un poquinho de sentidiño, empezando polo concurso de acreedores, que pode ser unha cuestión moi importante, porque as empresas proveedoras que estamos falando poden perder hasta o 80% ou incluso algo máis, e iso non só sumiría a Pescanova nunha situación complicadísima, que xa está, sino que as empresas auxiliares e as empresas proveedores, pois o que lle supondría pois sería máis perda de postos de traballo e, desde logo, algunha seguro que pechará, aparte de, se é que non pecha Pescanova, seguro que tamén pecharía. Alba, non sei se o fío do que apunta Ramón sobre o presidente da Xunta, que non se lle pode achagar esta situación. É que claro, efectivamente, desde unha postura de dereita se considera que desde o goberno non hai que ter política industrial. Eu considero que hai que ter política industrial e non só iso. Considero que hai leis que hai que aplicar e a lei de subvencións ten uns mecanismos de control por parte dos poderes públicos. Entonces, cando se dan... Sí, sí, costén. Aí onde fallou. No, sí, costén. O IGAPE, cando dá axudas, ten que controlar a que se destinan esas axudas e ver se hai un proxecto viable detrás das solicitudes, etc. Entón, non consiste en repartir as axudas, digamos, con prácticas caciquiles, é dicir, porque o meu amigo lle vou dar e non vou ni mirar o proxecto que me presenta, senón que hai que mirar os proxectos e controlar a que se destinan. E iso é un elemento que ten que haber aí. Ten que haber política industrial, temos que saber a onde vamos, que queremos facer e cara a onde van as nosas empresas e incluso, sobre todo, aquelas empresas que son máis relevantes. E por último, eu creo que hai aí outro elemento que tamén é bastante revelador na crise de Pescanova, que é o que pasa cando non temos un sistema financeiro propio. É dicir, a desaparición de Caixa Nova e de Caixa Galicia, no fondo, tamén é un elemento que vai complicar moito a saída de Pescanova. É dicir, que non ter músculo financeiro neste momento a todas as empresas galegas as vai poñer en apuros e non é o mesmo que lle vayan pedir saída ao Banco de Santander que no momento en que tiñan aquí. Está claro que se atuou mal nas caixas, pero non ter o crédito con entidades financeiras propias é outro dos elementos que temos que extraer da situación de Pescanova. A mí me pedía Ramón, non sei se chamaría tamén. Sí, eu o que quería decir é que, sí, por parte dos responsables políticos houve reiteradamente unha excesiva louvanza, que a mí me parece ben, que a veces se valore o papel que xogan determinadas empresas, pero iso ten que ir acompañado tamén para decir as cousas claras cando
sucede algo, ¿no? E bueno, na época do bipartito, polo menos, pois hubo o conflito cando despois montou a empresa en Portugal, que non foi a única aventura, pero foi unha delas moi importante, e neste caso acompañada pois de unha certa cabezonería, de decir, pois non, pois eu agora fago isto, pero fago en Portugal, e chegou a iso, non? E a mí me parece que en eso pois se debería camiñar a unha línea, eu creo que bastante distinta, non? De non caer nas excesivas louvanzas, senón que ser máis riguroso en todo isto, non? E eu creo que agora o que se debía facer é acelerar o proceso, en todo caso, da emisión do concurso de acreedores, outra cousa que é totalmente inaceptable, non se sabe se é por falta de transparencia ou por incompetencia, pero porque non se dan os datos do ano 2012 porque se tarda tanto e é que non se saben ou é que non se queren dar. Hai cousas moi oscuras aí, non? E por iso é importante que se dé ese paso e que haxa unha separación dos actuales responsables da crisis. E logo, pois, habrá que ver tamén como recapitalizar o grupo e ver, non sei, de adaptarse tamén á nova situación. Non sei se abandonar algunhas das aventuras nas que se meteron, pero algunhas medidas habría que tomar tamén. A ver, Ramón. Bueno, eu creo que non se pode confundir o que é a política industrial co intervencionismo. Evidentemente son filosofías de pensamento e de actuación política, non? Eu, desde logo, non estou a favor para nada do intervencionismo. Si estou a favor das políticas. No, pero o intervencionismo así nos vai, non, así nos vai, non. Con non intervencionismo. O que non podemos facer é que os reguladores que están deberían funcionar estén fallando, e iso é o que está acontecendo. En canto ao das caixas de financeiro, home, o das caixas fai 2 telediarios que non temos, entre comillas, sistema financeiro propio. Hasta agora había unha caixa, por exemplo, da Caixa Vigo, que era unha das entidades potentes que traballaba con Pescanova. A salida da crise de Pescanova, se tuviéramos sistema financeiro propio, o mellor outro galo nos cantaba. Non podemos achacar que non tiñamos un sistema financiero propio á crise de Pescanova, que non está directamente relacionada. Por eso. Entón, e en canto ao tema de Pescanova que se foi a Portugal, ao mellor hai que estar orgulloso de que o bipartito deslocalizar unha empresa e crear postos de traballo en Portugal, independentemente do resultado, que non vou a xuzgar, porque tampouco teño os elementos suficientes para saber se esa inversión foi positiva ou non. Os indicios dicen que non, pero tamén dicen que foi positiva de Namibia ou que non foi positiva a que se fixo en algún sitio de Hispanoamérica. Por lo tanto, eses elementos son difíciles de xuzgar. Ora, o que si se pode xuzgar facilmente é que eu prefiero que unha empresa como Pescanova monte, ou calquera outra, monte unha factoría en Galicia e non que se vaya a Portugal. E iso creo que todo o mundo estamos de acordo. E o bipartito que fixo foi poñer pedras nas rodas para que iso non sucedera. Outra cosa distinta... A ver, que se anima, e estamos pechando. Houve ofertas alternativas a de Turiñán. Non querer montar fábricas en Galicia, que ninguén está dicindo eso, a que cando as fábricas... É dicir, que isto non é un cortijo. E entón, a ter política industrial ou ter política ambiental significa que temos que favorecer os investimentos productivos, pero con unhas certos condicionantes. Entón, porque ao señor de Pescanova se lle meta entre os cornos que ten que facer a instalación de acuicultura en Touriñán, que é un espacio de rede natura absolutamente singular, non ten por que facelo ali. Pode facelo, temos unha costa, se algo é extensa, en comparación ca costa española. Entón, hai un montón de sitios onde se pode instalar sin ser en rede natura e nun dos puntos máis singulares de Galicia. Entón, claro, a cuestión é que el tiña eso entre os cornos, e como non era eso, dixo, bueno, vos vou a demostrar que monto unha en Portugal, e así lle foi. Non está vendendo eso, ten un montón de problemas ambientais... Ahora co tempo é fácil xuzgar así. Ahora co tempo non. As cuestións teñen unha forma... Mira, hasta fai 6 meses, 8 meses... avaliacións de impacto ambiental que permiten contrastar con datos técnicos as decisións. As evaluacións de impacto ambiental se fan e, bueno, e a ver como se fan algunhas delas, e a ver como algunhas empresas están instaladas nas nosas costas e teñen a aprobación de impacto medioambiental. Por lo tanto, vamos, ese tema é distinto. O que pasa é que, claro, fai 8 meses, se falamos de Pescanova, todo o mundo en esta mesa estaríamos dicindo que Pescanova é unha maravilla de empresa, que non hai problema ningún, cando o vértice dese problema xa estaba fai 1 ano, 2 ou 3 ou 4 ou 5. De feito, os datos que conocemos... Eu sabía, isto mesmo que te estou dicindo, eu sabía 8 meses. Os datos de Pescanova que coñecemos, o decía Xa María, son datos atrasados. E ainda faltan os datos actualizados, que, por certo, creo que están xa enviados ao xuzgado, que foi que nos pideu. E os datos atrasados
son os que xa están indicando a situación crítica de Pescanova. Por lo tanto, eu creo que é unha cuestión moito máis complicada que se se montou unha fábrica en Portugal ou deixa de montar. Moitísimo máis complicada. Pero eso mostra a forma de actuar do individuo. Pero algo ten que haber aí cando 40 bancos, estamos falando de 40 bancos, non estamos falando de 5 nin 6, estamos falando de 40 bancos tiñan intereses en Pescanova. De feito, están facendo unha causa común agora para intentar, claro, perder o menos posible, lógicamente, intentar salvar a situación da empresa. Pero eso quere dicir que 40 bancos, había bancos, estou convencido, de todos os continentes do mundo. Por lo tanto, a fiabilidade teórica de Pescanova era grande. É como se mañá nos din de Inditex. É como se mañá empecé dicindo que as fábricas están dando cartos. Xan María Castro deuche datos sobre... Claro, a cuestión son as operacións especulativas que fixo él. A mí me dixeron que comprara extensións de terreo en Sudamérica do tamaño da provincia de Pontevedra. Que vendeu antes e que vendeu as accións das asociacións antes. Eu estou de acordo que hai que recurrir ao crédito e que hai que recibir subvencións se se poden. Pero aquí había un desequilibrio entre os fondos propios de Pescanova e o nivel crediticio que chegou a alcanzar. O regulador fallou, aí estamos. E entón, aí foi onde fallou todo. Se o regulador dixera nese momento que Pescanova non tiña a estabilidade financiera suficiente para cometer novos proxectos e esas auditorías que se facían dixeran no, vostede ten que empezar a dotarse de recursos propios en vez de ir ao crédito continuamente, pois ao mellor estaríamos falando de outra situación totalmente distinta. Por lo tanto, quen falla, que está fallando nesta crisis económica fundamentalmente, é o regulador. Pasou cas caixas, cos bancos no tema do Banco de España, pasou co Fondo Monetario Internacional, nas previsións, quer dicir, ese é o verdadeiro problema. E o problema, e o que máis me doi a min de toda esta situación, é que estamos pagando moi duramente unhos sueldos de unha xente que se supón que están moi preparadas e que son imparciales moitas veces deles, cando é todo o contrario. E ao final iso é o que hai que investigar. E o que hai que investigar é porque o presidente de Pescanova vendeu as accións pois un minuto antes de que pasara o que pasou. Pero mira unha cousa... A ver que pechamos, nada máis unha última cuestión. Eu estou de acordo que os reguladores teñen que actuar, pero os reguladores non aparecen aí de repente, teñen bastante que ver co poder político, non? E entón, sí, é o regulador, pero tamén é o poder político que cuide de ter reguladores que realmente interveñan adecuadamente. Pero se o poder político lle chega aquí o regulador, se o poder político lle chega nos informes vos, o poder político actúa en consecuencia. Desde os mandatos de Fraga se inyectaron centos de millóns de pesetas ou moitos millóns de euros en Pescanova. E se son cartos públicos, hai que vixiar a que se dedican. Non se poden dar cartos públicos. Que fixo IGAPE aí? Darlle axudas, dicir, toma isto, ala, vai para gastar, para pipas. Non, hombre. Pois veremos que pasa con Pescanova e diso seguiremos falando, por suposto, aquí na nosa tertulia. Xo temos o que deixar. Moitísimas grazas a Xan María, a Alba e a Ramón, como sempre, por aceptar a nosa invitación. Grazas aos tres, grazas a todos por seguirnos un día máis. Mañá volvemos, como sempre, a hora de sempre, para seguir analizando a actualidade da xornada. Grazas pola súa compañía.